Dá comezo o acto de investidura como doutor honoris causa do profesor doutor don Joaquín Estrale. Prégolle ao secretario xeral da Universidade que vaya na procura do doutorado e o seu padriño. Rector Manife, Rector Auditor. Honorem feto, titulum doctoris cuius universitatis, domino Joaquín Estrele, merita eius, magisterium en opera pro eo procundum. Honoris causa oba micitiam meritaque candidati quo petis habeat. Domine, feto veniam. Do veniam. Excelentísimo y magnífico señor rector, excelentísimas y ilustrísimas autoridades, distinguísimos miembros del claustro académico, distinguidos invitados y queridos amigos, señoras y señores. Es para mí una gran alegría y un honor muy especial
presentarme hoy ante ustedes para recibir el título del doctor honoris causa de esta prestigiosa y 5 veces centenaria Universidad de Santiago de Compostela. Deseo, ante todo, expresar mi sincero agradecimiento al claustro universitario y en especial a usted, señor rector magnífico. Y también a la Junta de Gobierno de la Universidad, a la Junta de la Facultad de Química y al Consejo del Departamento de Química Inorgánica por apoyar y acordar la concesión del grado de doctor honoris causa a mi favor. En este agradecimiento no puedo olvidarme de mi colega y amigo, el profesor doctor Miguel Galloso Andrade, desgraciadamente ya fallecido, sin cuya aportación personal seguramente hoy no estaría aquí, ya que él fue el responsable de que se estableciera una relación con esta entrañable universidad y con la milenaria ciudad de Santiago de Compostela y, por extensión, con Galicia. Efectivamente, el profesor Miguel Galloso y yo hicimos el doctorado juntos hace ya más de 35 años en la Universidad de Stuttgart. Y él fue quien me invitó en el año 1980 a visitar esta universidad por primera vez. A través pues, del profesor Galloso se inició una intensa y muy eficaz colaboración con el Departamento de Química Inorgánica, lo que ha originado en mí una gran satisfacción y alegría. No solo he aprendido mucho de mis colegas de aquí, sino que también he encontrado muchos y muy buenos amigos y he podido apreciar y querer tanto a la universidad como a la renombrada ciudad y sus maravillosos alrededores. No puedo tampoco dejar de expresar también mi agradecimiento al profesor Castiñeras, de quien surgió inicialmente la propuesta para esta distinción, y a los profesores del Departamento de Química Inorgánica que la hicieron suya, así como a todos mis amigos de Santiago de Compostela. Cuando uno trabaja durante muchos años en el campo de la investigación y se le otorga una distinción tan grande como la de doctor honoris causa por una universidad de prestigio como esta, probablemente también ha llegado el momento de realizar un examen retrospectivo e intentar rendir cuentas. Quisiera, sobre todo, reflexionar sobre la pregunta de si modo de investigación que elegimos y seguimos es el correcto. Hemos llevado a cabo casi exclusivamente una investigación básica, realizando relativamente poco investigación aplicada y estableciendo también poco cooperación industrial. En la actualidad, tanto la investigación aplicada como la cooperación industrial con objeto de un gran reconocimiento porque generan grandes recursos económicos y, con frecuencia, se juzga la calidad de la investigación por el dinero que se genera mediante su aplicación y también por el número de industrias con las que colabora. De esta forma, los investigadores que disponen de más recursos económicos en muchas ocasiones también reciben un mayor reconocimiento. En Alemania se tienen en cuenta también los recursos económicos corrientes que recibe la universidad
de la administración del Estado y que aquella distribuye entre investigación y docencia en función de la financiación obtenida. Esto quiere decir que un científico que no reciba financiación externa, también la universidad le da menos dinero. En esta línea, el Estado le facilita menos recursos a una universidad cuyos científicos obtengan poco financiación externa. Este problema tiene naturalmente dos vertientes. Está bien y es correcto que se prime el rendimiento, pero el trabajo no se debe medir, o por lo menos no solamente por la cantidad de financiación externa obtenida. Además, es muy difícil establecer distinciones entre las diferentes especialidades. En general, las ciencias experimentales de la salud y tecnológicas pueden obtener más financiación externa que las ciencias sociales y las humanidades. En mi universidad se tiene en cuenta este problema y para corregirlo se utiliza un factor de 2 que compensa la ausencia parcial de financiación externa, por ejemplo, en las humanidades. Por supuesto que debe valorarse positivamente la investigación aplicada y la cooperación industrial. Está bien que los doctorandos vean inmediatamente que su trabajo tiene utilidad. También, gracias a la cooperación de la industria, los recién licenciados tienen la posibilidad de adquirir una primera idea de la industria que es donde estará el futuro empleo para la mayoría de ellos. Y gracias a las subvenciones conseguidas a través de la industria se puede adquirir instrumentación adicional que de otra manera no sería asequible, al menos fácilmente. Por eso me parece excelente que una parte de la investigación se realice pensando en su inmediata aplicación. La investigación aplicada no tiene por qué ser una investigación peor. De hecho, muchos colegas trabajan en el campo de las aplicaciones en proyectos excelentes y muy interesantes. Esto también ocurre aquí en Santiago de Compostela, donde algunos compañeros realizan una investigación básica que al mismo tiempo contiene importantes aspectos para su aplicación, como por ejemplo interesantes complejos metálicos que presentan una significativa actividad biológica que puede ser aprovechada. Sin embargo, es posible que el inconveniente de la investigación aplicada sea el de una investigación predeterminada externamente. Debido a ello, se pierde la libertad y independencia de la investigación y, en mi opinión, se pierde también en gran medida la oportunidad de encontrar algo completamente nuevo. Esta investigación por encargo se traduce muchas veces en experiencias rutinarias, aunque sean de gran calidad y especial saber, con instrumentación muy sofisticada y por profesionales altamente calificados. También nosotros a veces realizamos investigación por encargo, por ejemplo, analizando la estructura y pureza de fármacos para un laboratorio farmacéutico, estudiando la clase y calidad de recubrimiento de materiales metálicos para una fábrica metalúrgica. Para ello, utilizamos la difractometría de rayos X, que nos permite caracterizar exactamente sustancias cristalinas y determinar la estructura atómica. De esta forma, hemos determinado hace poco, por ejemplo,
la estructura de varias formas cristalinas de un nuevo compuesto que representa un principio activo nuevo. Retomando la cuestión de la investigación aplicada, creo, sin embargo, que el hecho de que tal investigación implique la pérdida de una parte de la libertad de investigación es muy importante. Por ello quisiera abogar especialmente por la investigación básica que intenta buscar algo nuevo sin pensar. En principio, en sus posibles aplicaciones. En la investigación aplicada, la meta está marcada de antemano y, en general, no se encuentra algo nuevo inesperado, que normalmente tampoco se busca, ya que podría alejarse de la meta. Además, la industria tampoco financiaría una investigación que no prometa beneficios a corto plazo. La investigación aplicada en general se basa en la optimización de métodos ya conocidos. Por el contrario, en la investigación básica se descubren nuevos resultados. Además, los progresos que se obtienen en la actualidad han surgido a partir de la investigación básica. Es decir, cualquier avance en la investigación aplicada precisa, en la mayoría de los casos, de los resultados obtenidos de la investigación básica con anterioridad. Un problema adicional que encuentra en una amplia investigación industrial es que los profesores, a raíz de esta tarea, tengan a menudo que ausentarse de la universidad y no pueden cumplir con sus obligaciones docentes. Entonces son los asistentes quienes imparten las clases, a pesar de que los estudiantes tienen el derecho de que las clases las den los profesores. De igual modo que los profesores tienen la obligación de impartirlas personalmente. Esto no debe pasar, puesto que daña el prestigio de la universidad y la calidad de la enseñanza. Y eso daño no lo compensa el dinero obtenido. En mi opinión, la universidad ha de ser preferentemente el lugar idóneo para la investigación básica y la debe apoyar sin límite. La libertad de investigación ha de conservarse plenamente porque ello permite escoger libremente el tema de investigación independientemente de posibles aplicaciones directas e independientemente de si obtienen beneficios económicos con él. La única condición debería ser que la investigación sea de alta calidad e innovadora. Cuando no hay libertad de investigación, está en peligro la calidad y con ello también el prestigio de la universidad. La libertad de investigación es un bien preciado. Significa que nadie puede influir en los temas de investigación y cada profesor puede elegir sus temas de investigación libremente. Naturalmente, siempre cumpliendo la condición previa de que no se infrinjan las leyes o principios éticos. Y el Estado y la universidad tienen la obligación de fomentar una investigación excelente independientemente de su potencial de aplicación. Por su parte, la industria química prefiere a los licenciados universitarios con una buena formación en la investigación básica, ya que ahí es donde se aprende a resolver los problemas. En la investigación básica, la vía de solución no está experimentada reiteradamente, sino que hay que buscarle cada vez. Es una importante meta en la formación enseñar a los estudiantes cómo se resuelve un problema con decisión y con las ideas claras.
La universidad y sobre todo sus científicos tienen que oponerse al empeño de la política y de la sociedad de dar ventaja a ciertos temas de investigación en detrimento de otros y dirigir las investigaciones a través de fomentar la financiación. Esto es una grave injerencia en la libertad de investigación que debía ser el máximo principio de la universidad. Se puede obtener también para la investigación básica una importante financiación externa, lo que lógicamente debe tenerse en cuenta en el momento de fijar los recursos que la universidad pondrá a disposición de la investigación, tanto como la financiación externa procedente de la cooperación industrial. En Alemania tenemos la Deutsche Forschungsgemeinschaft, una institución importante para el fomento de la investigación que respalda en particular la investigación básica. El Estado pone el dinero a disposición de la Deutsche Forschungsgemeinschaft. Todo investigador que trabaja en la universidad puede solicitar ayuda financiera para su proyecto de investigación. Lo determinante para la concesión de la ayuda es exclusivamente la calidad y la viabilidad del proyecto. El modo de investigación y la cuestión de posibles aplicaciones no influyen. La evaluación de las ayudas está encargada a una comisión constituida por una serie de expertos que son elegidos para un periodo de 4 años por los propios investigadores con derecho a subvención y ellos a su vez eligen un presidente. Para química inorgánica, el número de miembros de la comisión es de 9 más 2 suplentes, los cuales desempeñan su labor de modo totalmente honorífico. El procedimiento implica para cada solicitud que 2 de los miembros de la comisión, designados confidencialmente, examinan la solicitud y la califican independientemente. El presidente, entonces, basándose en ambos dictámenes, realiza una propuesta final definitiva. De esta manera se garantiza un procedimiento bastante limpio. En el año 2000, la Deutsche Forschungsgemeinschaft en el área de química concedió aproximadamente 114 millones de D-Mark. Estos son aproximadamente 9.700 millones de pesetas para proyectos de investigación, lo que presenta el 51% de la cantidad solicitada. De ello, aproximadamente el 22% correspondió a proyectos en el área de química inorgánica. Esto demuestra que para la investigación básica se puede recibir un buen apoyo económico y espero que la universidad mantenga, como antaño, la posición de una investigación básica excelente. Si el Estado sigue financiando suficientemente la investigación básica y por lo tanto se mantiene la libertad de investigación en la universidad, lo cual impide una determinación extraña desde el exterior, entonces esto se traduce también en una obligación para los profesores de aprovechar este privilegio y de trabajar intensamente y dedicarse a la investigación y a la docencia plenamente como tareas más importantes. Acepto de buen grado y con entusiasmo esta tarea y en este sentido considero también la gran distinción con que me honra la Universidad de Santiago de Compostela como un gran reto y una obligación preferentemente.
referente. Muchas gracias. Rector Manifide, Peto Benia. Do venia. Excelentísimo e magnífico señor Rector, excelentísimas e ilustrísimas autoridades, claustro da Universidade, queridos amigos e amigas, señoras e señores. Este é o primeiro acto de investidura como doutor honoris causa en Química pola Universidade de Santiago de Compostela dende a creación da Facultade de Química como tal. Non quixera deixar pasar entón a ocasión de suliñar que, a pesares de que a sociedade actual ten unha imaxe un pouco axeitada da química, esta é unha das ciencias que máis que contribuíron ata agora e que contribúen ao benestar social. O obxecto da química é inmenso e cubre virtualmente todos os aspectos do comportamento dos átomos e das moléculas, dende a creación dos elementos nas estrelas hasta as complicadas moléculas da vida. A química, non embargante, é moito máis que investigar o universo a nivel molecular. Súa tarefa central, que é algo diferente á de outras disciplinas científicas, é a xéntese de novas formas da materia, moitas das cales son extremadamente útiles, por exemplo, os produtos farmacéuticos. A menudo, a única imaxe que se ten da química a través dos medios de comunicación son noticias tales como unha fuxida de gas tóxico, uns vertidos incontrolados, etc. Pero se reflexiona un pouco, un debe decatarse que eses efectos pouco favorables representan unha minoría fronte aos favorables. Efectivamente, facendo miñas as palabras de algún compañeiro, a química é a que permite ao cirurxán operar con anestesia e con un instrumental que xa non é un coitelo de xiles ou o médico recetarnos un medicamento e produto químico de síntesis en lugar de aplicarnos unha sangría con lanceta ou con samesugas. Agora, cando cociñamos, non se pega a comida a tixola porque esta tópase recuberta de teflón, que é un produto químico antiadherente, e cando facemos a limpieza da casa xa non usamos vasoiras de cestas, senón aspiradores construídos con materiais lixeiros e deterxentes biodegradables. Tamén pódese beber auga do grifo coa probable seguridade que o tratamento con cloro eliminou as bacterias patóxinas. E que dicir dos polímeros de silicona ou do Viagra ou da quimioterapia para o tratamento do cancro ou dos antirreumatoides. A química tamén dou lugar a novos materiais que non solamente son agora utilizados na fabricación de ordenadores, dos teléfonos portátiles, dos discos compactos, senón tamén da louza sanitaria, das pinturas ou nas próteses. Particularmente, a química inorgánica é unha das ramas da química que abarca unha grande variedade de diferentes sustancias onde se incluyen non solamente os compostos moleculares, os de coordinación, os organometálicos e os non moleculares, senón tamén os materiais especiales, tales como as metalobiomoléculas, os semicondutores, os materiais cerámicos ou os minerais. A gran diversidade estrutural dos compostos inorgánicos fai deles que sexan vitalmente importantes como materia prima industrial, produtos químicos especiais, catalizadores e materiais avanzados. Algúns compostos inorgánicos, como os metaloenzimas, tamén xogan un papel clave nos procesos da vida. As bases de toda a tecnoloxía que implica materiais son a química e a física, e os tecnólogos que tratan coa materia precisan de expertos en ambos campos. A tecnoloxía de cada clase de material depende da física e da química, e o grado de necesidade de cada unha delas é diferente dun tipo de material ao seguinte. Aproximadamente pode establecerse que a metalurxia básese principalmente na física, mentras que o ceramista necesita máis química inorgánica e a ciencia dos polímeros combina a química orgánica coa física. A química, entón, permanece interrepresentada nos currícula da ciencia de materiais, aínda que ten un considerable impacto na tecnoloxía de materiais. Anda que os esforzos para obter novos materiais ou para mellorar materiais existentes son tan bellos como a humanidade, somente na nosa idade a ciencia de materiais madurou ata construir unha única área. Nas primeiras edades da civilización, os materiais obtivéronse de acordo con unha aproximación que poderíamos nomear
como de aprender dos feitos. Por exemplo, a primeira peza onde ferro aparece na súa forma elemental na natureza probablemente foi feita por casualidade cando un mineral de ferro e unha fonte de carbono calentáronse accidentalmente xuntos. Dende o punto de vista actual, deben recordarse como mínimo as propiedades deste novo material, aínda que a carón do seu descubrimento este foi un salto cuantitativo na humanidade. Ao longo do milenio, os procesos de fabricación do ferro e o aceiro foron avanzando hasta un estado altamente sofisticado como é a cualidade dos materiais producidos. A manufactura dos vidrios e dos cerámicos desarrollouse de xeito similar. O perfeccionamento das propiedades e un mellor rendemento dos materiais tradicionais conseguíronse polos adiantos da tecnoloxía dos materiais. Non embargante, isto solamente foi posible a través de un mellor entendemento dos principios básicos, tanto químicos como físicos. O camiño dende a primeira ou primitiva peza de cristal feita polo home ata os vidrios de máis alta cualidade utilizados nas lentes dos grandes telescopios, por exemplo, foi cimentada por un detallado entendemento da química do vidrio, a estrutura do vidrio, o fenómeno da cristalización e a física dos fundidos. Na nosa xeneración foron descubertos moitos novos materiais con propiedades que atópanse a colá da imaginación. Tal é o caso dos supercondutores a alta temperatura, os materiais intelixentes e adaptables ou os materiais nanoestructurados. Ademais, a demanda daqueles produtos de vida máis longa, maior cualidade e eficacia, etc., colocou novos retos nos métodos coñecidos de séntese de procesado de materiais. Isto nos fai convencer na aseveración que fixo antes o profesor Estrele de que para un desenrolo eficaz de unha investigación aplicada tamén é fundamental a investigación básica. A química do estado sólido é a rama da química que preocupa ao profesor Estrele. En ese campo é onde realizou ata agora a súa investigación preferente e onde pódese considerar como un dos investigadores de máis prestixio na comunidade científica mundial. O profesor doutor Joaquín Estrele naceu en Dresden, en Alemanha, no ano 1937, onde comenzou os seus primeiros estudios, permanecendo en dita cidade, aínda despois do bombardeo de 1945, hasta febreiro de 1954, en que se refuxa con seus pais en Stuttgart. Nesta cidade continúa os estudios de bacharelato e dende 1958 hasta 1963 fai a carreira de Química na Universidade de Stuttgart. En febreiro de 1965 obtén o título de doutor con unha investigación sobre cloroaciduros e cloronitruros de metais dos grupos 5 e 6 baixo a dirección do profesor doutor Kurt Dennecke. Dende mediados do ano 1965 hasta marzo de 1968, o profesor Estrele traballa como postdoutor e asistente do profesor doutor George Brauer na Universidade de Friburgo, Alemanha. E a partir de abril de 1968 pasa a traballar como asistente co profesor Armut Bernihausen no Instituto de Química Inorgánica da Universidade de Karlsruhe, obtendo a súa habilitación en Química Inorgánica en xaneiro de 1973 cun tratado sobre a síntese e estrutura cristalina de compostos metal-azote. Despois de ter ofertas das universidades de Hannover e Tubinga, o profesor Estrele acepta esta última. En outubro de 1973 pasa a ser profesor agregado no Instituto de Química Inorgánica da Universidade de Tubinga, sendo nomeado nese momento xefe da sección de Química Inorgánica Estrutural da Facultade de Química. En xulio de 1976 sucede ao profesor Dr. Walter Rudolph e é nomeado catedrático de Química Inorgánica da Universidade de Tubinga, onde permanece na actualidade como director do Instituto de Química Inorgánica, a pesar de ter aínda recentemente ofertas de outras universidades alemanas de prestixio, como a de Stuttgart, para facerse cargo da cátedra de Química Inorgánica. O profesor Estrele foi decano da Facultade de Química e de Farmacia en dous períodos, 1982-84 e 1994-96, director do Instituto Central de Química, que engloba os institutos de Química Inorgánica, Química Física e Química Orgánica, desde 1985 a 1990. É profesor invitado nas Universidades Católica de Lima, en Perú, e Federal de Santa María, en Brasil. Na actualidade, o profesor Estrele é membro do Consello Social da Universidade de Tubinga e presidente da Comisión de Avaliación da Deutsche Forschungsgemeinschaft, responsable da distribución presupuestaria dos proxectos de investigación de Alemanha. Como xa quedou dito, os temas de interés do Dr. Estrele e de súas liñas de investigación coinciden cos aspectos e problemas fundamentais da química do estado sólido. Cando voltamos unha ollada aos máis de 350 artigos publicados nas revistas internacionais de máis prestixio e cando revisamos os temas
das 83 teses de doutoramento dirixidas ata agora polo profesor Estrele, ou leemos os seus artigos de revisión, os capítulos de algúns libros dos que é autor, ou os centros de comunicacións a congresos internacionales, e cando leemos os títulos das conferencias impartidas en países como Inglaterra, Estados Unidos de Norteamérica, Australia, España, Francia, Italia, Suecia, Brasil, Chile, etc., podemos ver que existen tres temas fundamentais da investigación do profesor Estrele: os clústeres de ouro homoheteronucleares, os nitrurometalatos e nitrurocomplexos dos metais de transición. Para un químico inorgánico, a definición de clúster dada por Cotton fai xa máis de 30 anos é a base deste campo de investigación. Un grupo de 3 ou máis átomos metálicos unidos uns aos outros, principalmente, ou ao menos nunha significativa extensión, por enlaces directos entre eles, aínda que algúns átomos non metálicos poden atoparse tamén asociados internamente co clúster. Na actualidade, o químico inorgánico ampliou o campo dos clústeres para incluir complexos que conteñen grupos de metais que se atopan interaccionando electrónica e magnéticamente. Deste xeito, o término pode ser utilizado na química bioinorgánica. A química dos clústeres metálicos atópase a cabalo da química molecular e da do estado sólido e, ademais, ten un gran impacto nos traballos de investigación sobre química orgánica, química de coordinación e química do estado sólido, catálisis, física e ciencia de materiales. O desenrolo de novas e sofisticadas técnicas de síntese conduzo a un enorme progreso na síntese de diversas clases de compostos. O número de clústeres atópase crecendo rapidamente, xa que as posibles variacións do metal e na esfera do ligando son numerosas. As modernas teorías de enlace, tales como o principio isoloval, permitiron un mellor entendemento das estruturas e propiedades dos clústeres metálicos, e así preparar o terreo para o uso destes materiais versátiles. Os catalizadores e os nanomateriales son exactamente dous dos moi prometedores campos da aplicación orientada. Por outra banda, xunto cos carburos e os boruros metálicos, os nitruros dos metais de transición pertenecen a unha familia de materiais que representan unha combinación pouco usual de propiedades destacadas, entre as que se atopan unha dureza excepcional, alto punto de fusión, lustre metálico con vivos colores ás veces, e estruturas metálicas simples combinadas con unha excelente conductividade eléctrica e térmica. Esta combinación de propiedades atrouxe unha gran atención que dou lugar a numerosas aplicacións técnicas e tamén investigacións teóricas. Se nos séculos pasados a química do estado sólido e a ciencia de materiais basouse fundamentalmente nos óxidos, no presente e futuro pode dicir que a expansión natural dos novos materiais céntrase primordialmente nas combinacións metálicas co azote e co flúor. Nitruros, fluoruros, a súa xéntese, estudio estrutural e propiedades son algúns dos temas de investigación do século que comenzamos agora. O profesor Estrele, a carón da súa amizade co profesor Miguel Galloso, vincúlase no Departamento de Química Inorgánica desta universidade e coa propia universidade desde o ano 1980, actuando primeiro como asesor para mercar un difratómetro de rayos X, o tempo que brindase a coller no seu instituto tanto estudiantes como doutores e profesores facendo investigación conxunta na que o seu laboratorio de difracción de rayos X xogou e xoga un papel destacado e onde moitos de nós aprendemos ou avanzamos en dita especialidade. Un total de 7 investigadores, a maioría hoxe profesores das universidades galegas, estiveron como posdoutores traballando no instituto dirixido polo profesor Estrele nos últimos anos. Froito desta prolongada colaboración é un total de 40 publicacións científicas conxuntas que ao longo de todos estes anos veñen aparecendo. De as andanzas do profesor Estrele por Compostela e por terras galegas, pode dar feo dende as pescas da Praza de Abastos hasta as empregadas do supermercado San Antonio, dende o Beiro hasta o Ferro, dende o Café Azul hasta o restaurante Fornos, dende o taller de Febres de Moncho o Cabalo ata a zapatería de Ribadulla, dende o Buraquiño hasta a charcutería Seco ou dende Sargadelos hasta a cooperativa do Ribeiro e do Albariño. Tamén, como proba a máis das 20 veces que estivo en Santiago de Compostela o profesor Estrele, sempre atopouse disponible para impartir conferencias, cursos, tomar parte de tribunais de teses e asesorar en materias do seu coñecemento, non somente no Departamento de Química Inorgánica, senón tamén na propia universidade, converténdose ao tempo en embaixador e introdutor da xente deste departamento e tamén de fora da universidade en Alemanha. Polas anteriores razóns, pódese considerar ao profesor Joaquín Estrele como unha persoa que sobresale dun xeito especial nos servicios prestados á Universidade de Santiago de Compostela,
tanto pola súa duración e continuidade dos mesmos como pola súa especial relevancia e significación. Señoras e señores, a Facultade de Química e, por ende, a Universidade de Santiago de Compostela, nos últimos anos, tivo a honra de recibir e escoitar as leccións expostas por algúns insignes Premio Nobel de Química, como Sir George Wilkinson, profesor Henry Taube, profesor Jean-Marie Alain, pero tamén a outros investigadores como Sir Harold Kroto, que con a posterioridade a súa estadía en Santiago de Compostela foi nomeado Premio Nobel no ano 1996. Quero sinalar aquí que o currículum do profesor Estrela non desmerece en nada os deixos colegas. Non quixera rematar estas verbas sen erguer unha mirada ao futuro. Agora, nos comenzos do século XXI, nos atopamos presenciando un profundo momento para cambiar o ordenamento científico que foi preservado por nosas universidades ao longo de 200 anos. A actual revolución científica é unha reminiscencia da que tivo lugar a comienzos do século XVIII. A explosión contemporánea de información pode ocasionar unha especialización adicional e unha partición das disciplinas científicas, de modo que a integración da ciencia parece un proceso contraintuitivo. Sen embargo, o incremento da demanda social para novas tecnoloxías é un desafío hacia a comunidade científica e empuxa hacia un campo de colaboración e fertilización cruzada entre dominios científicos aparentemente remotos. Agora existe unha interesante tendencia a establecer novas institucións académicas e industriais que derriben os muros existentes entre as diferentes disciplinas tradicionais e que fomenten a creatividade e a cooperación heteroxénea na investigación. É fundamentalmente imposible, e sería bastante arrogante pola miña banda, establecer unha predición de que disciplinas científicas deben prevalecer no futuro e, polo tanto, merecen atención hoxe. Nembergantes, a Universidade de Santiago de Compostela debe de ser consciente de que é unha das poucas universidades de prestigio que non conta con unha especialidade e centro de investigación en química do estado sólido. Esta situación non pode nin debe durar moito, e nesa idea eu creo que o profesor Estrele pode continuar axudando para crear e consolidar dito centro. Moitas gracias. Autoritate igitur mi conquesa legibus regni, tibi domino Joachim Streller, confero gradum doctoris honoris causa in scientia e commito la claro domino Alfonso Castiñeiras Campos, patrono tuo, ut te insignibus doctoralibus decoret. Cape in iam coiate tibi dignitatis ornamenta e quid illa instituto maiorem portendam intellegio. Pileus hic liberalis tibi sit bellum laureum coronamentum et donabantur post certamen victores. Illud animo tecum reputa, nihil esse literis et doctrina presentantius nihil sapientia nobilus, eius rei causa aureum
annulum quo olim primores in Republica insignibantur. Librum e facultatis nostrae studia pertinentem clausum reseratum concedimus aunque similisque ex edito scholae loco explicande interpretandique tibi ius esse iscito. Sedeas in sapientiae cattedra ut inde in academia et regno doceas iudices opituleres. Quattor repere vero de adepta et de dignitate totius academici quetus nomine gratulemur in noster tibi testetur amplesum. Attendito giuramento. Iuras ad implere quae secuntur. Semper ubicunque fueris iura privilegia et honorem uius universitatis eiusque doctorem conservare. Favorem et prudentem consilium praestare potens fuere requisitus. Et eam eiusque doctores ab omni calumnia verbo et opere defendere. Sic juro et sic volo. Egrege vir, Domine Joachim Streller, te admito et incorporo in collegium doctorum universitatis Compostellae, cum omnibus honoribus libertatibus exceptionibus et privilegiis quibus gaudent et possum gaudere ali similes doctores in Compostellano studio et ubicunque terrarum in orbe, et titulus uius admissionis et incorporationis tibi confero. Et ego tibi omnibusque doctoribus gratias quam plurimas limentissime agum.
Excelentísimo señor vicerrector da Universidade de Vigo, excelentísimas e ilustrísimas autoridades, claustro da Universidade, señoras e señores. Os méritos científicos e académicos do profesor Joaquín Estrele, ilustre químico inorgánico da Universidade de Tubinga, fican xa expostos con toda precisión e xustiza polo seu padriño, o profesor doutor Alfonso Castiñeiras Campos. A Universidade de Santiago de Compostela, o tempo que lle confire a súa meirande distinción honorífica, hónrase a si mesma polo feito de incorporar o seu claustro de doutores a unha figura tan destacada e recoñecida pola comunidade científica internacional. Cómprelle o rector, como peche deste solemne acto, darlle o novo doutor honoris causa a benvida, o que con suma ledicia farei, con palabras contadas, pero cheas de profundos sentimentos de admiración e de gratitude. Cada novo doutor que incorporamos, logo dun riguroso proceso no que intervén o departamento da súa especialidade, a facultade a que estea adscrito, a Xunta de Goberno e o claustro da Universidade, representa para nós un exemplo, un estímulo e unha promesa certa de apoio e axuda pola súa parte. A cerimonia que agora vai rematar ten xa que logo fondo sentido porque o doutoramento honoris causa inclúese de seu entre as distincións máis merecidas e así mesmo máis difíciles de conseguir. Non representa ningún beneficio material para o doutorando, pero quizáis por iso mesmo é valorada entre as que máis non soamente polos distinguidos, senón tamén pola sociedade en xeral, sempre que a universidade outorgante, como é o caso da nosa, manteña escrupulosamente os alicerces e requisitos académicos deste tipo de doutoramentos. Lonxe de significar, como eu dicía, unha achega de orde material, o novo doutor adquire un compromiso que se plasma nas verbas do xuramento que Joaquín Estrele acaba de asumir a prol da Universidade de Santiago de Compostela. Sempre, ali onde se atope, respectar os dereitos, os privilexios e a honra desta universidade e dos seus doutores, prestarlles axuda e consello cantas veces fora requerido e defender a universidade e os seus doutores verbo et opere de calquera calumnia. Pois ben, o doutor Estrele ten abondo acreditado xa esas actitudes cara á Universidade de Santiago de Compostela desde hai máis de 20 anos. Aquí, nas nosas facultades de Ciencias e de Química, impartiu conferencias e cursos, participou no tribunal de varias teses de doutoramento, supervisou a adquisición e a instalación de equipamentos científicos como os difractómetros de rayos X ou a cámara de precesión Nonius, mesmo facilitou a doazón de material informático e de investigación ao noso Departamento de Química Inorgánica, realizou sesións de traballo cos nosos equipos cara ao desenvolvemento de investigacións conxuntas e posibilitou que os nosos inorgánicos conseguiran estadías na Universidade de Tubinga. Como froito de todos estes esforzos do profesor Estrele, aí están perto de 40 traballos de investigación asinados por el, por membros do seu grupo alemán e por profesores do noso departamento e publicados en revistas internacionais de referencia no campo da química inorgánica. Máis da cuarta parte dos traballos de investigación incluídos no impresionante currículo de Joaquín Estrele no período 1985-1999 levan nos seus créditos de autoría os nomes de químicos composteláns e durante ese tempo non houbo ano no que faltara a súa presencia nas nosas aulas e laboratorios. Quere todo isto dicir que Estrele decidiu un día apadriñar a química inorgánica de Santiago de Compostela e nunca esmoreceu a súa xenerosa entrega para con nós. E compre salientar a especial significación que a súa actitude tivo, ten e terá para ben da nosa universidade. Nestes días estamos a conmemorar unha das páxinas máis sobranceiras na nosa historia científica, lembrando como o 2 de abril de 1851, hai pois século e medio, a luz eléctrica alumeou como experiencia pioneira en toda España o claustro da nosa universidade gracias ao arco voltaico que o ilustre químico don Antonio Casares Rodríguez instalou ali,
perfeccionando o sistema regulador empregado nas experiencias semellantes do francés Foucault e do inglés Stati soamente 2 anos antes. O propio don Antonio Casares, que chegaría logo a ser rector da universidade, participou na creación da súa primeira Facultade de Ciencias alá polo ano 1845. 30 anos despois, o centro sería pechado e soamente se recuperaría en 1920. Pero naquela mesma data fundacional da Facultade de Ciencias, 1845, a reforma universitaria do Plan Pidal daría un rudo golpe ás universidades españolas entón existentes, retirándolles a facultade de outorgar doutoramentos, que se reservaría desde entón e durante máis dun século á chamada Universidade Central en Madrid. As consecuencias de semellante medida de goberno foron nefastas e, en certo modo, persisten ata hoxe mesmo, sobre todo cando se fala indiscriminadamente da endogamia universitaria. O Plan Pidal non soamente cercenou a actividade científica das universidades chamadas de provincias, pois o doutoramento é o momento iniciático das vocacións pola investigación e abre novos vieiros que logo poden ser esgotados, creouse desde entón unha mentalidade moi negativa de fasquía centralista, segundo a cal a verdadeira universidade era a de Madrid e a carreira académica non se podía dar por culminada senón pertencendo ao claustro da Universidade Central. Foi así que universidades como a de Santiago de Compostela, pero non só ela, convertéronse en estacións de paso. Os catedráticos que aquí chegaban tiñan as súas miradas postas naquel obxectivo de promoción persoal sempre exogámica. Raramente deixaban aquí o pouso da continuidade, por non falar da constitución de escolas. A universidade ficaba así descapitalizada e sen posibilidade de romper un círculo vicioso que chegou ata hai non moito e que hoxe está, por fortuna, superado. Nesa superación interviron factores legislativos e sociais, pero non me cabe dúbida de que apoios como os que o profesor Estrele prestou xenerosamente á nosa química inorgánica tiveron no seu momento grande importancia. Como a seguen a ter para que os nosos equipos, felizmente asentados na nosa universidade e formados en grande medida por licenciados e doutores formados aquí, sexan ao mesmo tempo equipos de referencia internacional que traballan conxuntamente con colegas de outros países, contribuindo con eles ao desenvolvemento da ciencia que non admite fronteiras e posúe de seu o carisma da universalidade. A historia de cada universidade, intimamente vencellada á historia do país que a acubilla e o que debe sempre servir, é distinta e non é de recibo proxectar indiscriminadamente un modelo como único posible. Así, dun tempo a esta parte, estáse a utilizar de xeito pouco matizado o concepto de endogamia para desacreditar as universidades españolas. A parte de que non exista ningunha razón obxectiva para suspoñer sistemáticamente que un académico de fora será sempre mellor, aínda admitindo a conveniencia da libre circulación e a mobilidade dos profesores e investigadores, compre lembrar os froitos da exogamia sobre a nosa alma mater e a situación actual no que se refire á productividade científica e con formación de equipos estables de docentes que, por outra parte, están en continuo contacto e intercambio cos seus colegas doutras universidades españolas e estranxeiras. A Universidade de Santiago de Compostela, consciente agora dos riscos endogámicos, como antes o foi verbo dos contrarios, as eivas da exogamia, procura abrirse os vieiros da ciencia universal mediante a reiterada presencia entre nós de profesores visitantes, as numerosas saídas dos nosos docentes a investigar e profesar en universidades dos 5 continentes e o establecemento de sólidos vínculos entre os nosos grupos e os foráneos. A inminente posta en marcha do Centro de Estudios Avanzados contribuirá ao mesmo obxectivo, propiciando un foro de contraste entre os proxectos e procedementos de investigación propios e os alleos. Mais eu quixera rematar a miña benvida ao novo doutor honoris causa Joaquín Estrele, proclamando que personalidades como a súa representan a mellor garantía de que a Universidade de Santiago de Compostela ocupa o lugar que lle corresponde no eido da ciencia sen fronteiras, da ciencia de pegada universal. Moitas gracias pola súa atención, señoras e señores.
Levántase a sesión, prego o secretario xeral organice a procesión académica.